Bos días a todos. Bueno, como creo que xa máis ou menos fuchedes chegando casi todos os que contabades poder estar hoxe. Bueno, primeiro darvos a benvida a todos, agradecervos que estedes aquí. Bueno, para nós é un honor poder presentarvos esta xornada sobre o rexistro de aglomeracións urbanas, que para nós e para vos é unha ferramenta clave para avanzar na mellora da xestión do ciclo integral da auga en Galicia. Esta cita prodúcese nun momento clave, no que concurren dous fitos moi importantes. Por un lado, que vai madurando a Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral, a Lei 1/2022, a Lei Autonómica, e por outro que xa temos a Directiva 3019 de 2024 sobre o tratamento de augas residuais, que nos vai permitir xa conxugar estes dous marcos, o marco autonómico e o marco europeo, para afrontar con decisión os desafíos que temos por diante, os presentes e os futuros. Como decía, ao final, a Lei 1/2022 nosa supón un paso decisivo cara a esa planificación que queremos integrada da xestión do ciclo da auga. E entre as achegas que fai esa lei está a creación do Rexistro Oficial de Aglomeracións Urbanas, co obxectivo de definir e de actualizar esas unidades territoriais sobre as que temos que traballar para poder prestar esa eficiencia na xestión do saneamento e a depuración municipal. Este rexistro que hoxe presentamos vai nos permitir, por un lado, mellorar o conocimento técnico das infraestructuras que temos, avanzar na súa ordenación e garantir ese control efectivo da calidade das augas. Pola súa banda, a outra pata da que falaba a Directiva 2024-3019, o que nos trae unha visión máis ampla, non só desde o punto de vista dos contaminantes, sino tamén desde ese enfoque sostible sobre o que temos que pensar, sobre todo en materia de enfoque enerxético e climático, camiñando cara a esa neutralidade que, sobre todo, vai favorecer esa eficiencia e que podamos afrontar cos recursos que, como sabedes, son escasos por todas as partes, ese futuro que temos por diante. Nos últimos anos, Augas de Galicia foi desenvolvendo un traballo moi intensivo, unha labor continuada e sistemático na mellora do saneamento e da depuración, tanto desde o punto de vista da planificación como da execución das infraestructuras. Hai unha serie de fitos que me gustaría salientar, como foi a posta en marcha e a actualización dos plans de saneamento de Galicia, os sucesivos que se fixeron dende o ano 94 ata o último do 2015 e que permitiu sentar as bases sobre as que agora estamos a traballar para afrontar a cobertura da totalidade das aglomeracións urbanas de 2.000 habitantes ata agora e a partir de agora de máis de 1.000. Pero tamén está a elaboración de plans de saneamento locais naquelas zonas que se consideraron de especial sensibilidade, na zona da Ría de Arousa, na Ría de Pontevedra ou na zona da Coruña, e que permitiron, por un lado, identificar as deficiencias, planificar e priorizar esas actuacións e reducir o impacto que hai no medio. Están tamén as instruccións técnicas de obras hidráulicas, as ITOCs, que foron pioneiras en Europa e que introducen criterios de diseño sostible sobre os que nos temos que ir apoiando todos. Ademais, quero poñer de manifesto tamén a explotación que facemos de 30 instalacións de depuración, máis o control que se leva e as directrices que se van marcando e orientando sobre outras 120 instalacións municipais e que eu creo que sirven de impulso e de modelos de xestión profesionalizada para todos nós. Para nós é un esforzo, sobre todo co equipo que temos, que ao final tamén é un equipo pequeno, pero un equipo moi coordinado e que está intentando levar un pouco da man todos os recursos que tamén vos tedes de maneira máis eficiente posible. Quero poñer de manifesto tamén e salientar a labor que leva facendo xa moitos anos o Plan de Control de Vertidos e que permiteu implementar sistemas de control continuo e, ademais, ir mellorando a calidade dos medios receptores.
e despois a participación en proxectos innovadores. Hai un traballo excepcional detrás, dende hai tempo, con traballos como Aqualitrans ou Innova Augas, a detección temperá durante o COVID e o que se sigue facendo coa recepción de fondos FIP, que eu creo que nos vai poñer a vanguarda da xestión de núcleos tan dispersos como os que temos en Galicia. E despois o traballo continuo de divulgación, concienciación, visitas, materiais audiovisuais, que eu creo que agora se vai multiplicar coa Escola da Auga en curso como unha ferramenta de colaboración continua para todos. Con todo isto, a Estrategia de Augas de Galicia en materia de saneamento e depuración sigue a traballar sobre dous grandes obxectivos. Por un lado, queremos garantizar o acceso universal aos sistemas de saneamento e depuración, que así dito e con todos os que estamos aquí, pois semella un fito moi ambicioso, ¿no? Con toda a dispersión que temos. Pero, bueno, seguimos traballando con ferramentas diferentes coas que dar solución. O último foi tamén facilitar o acceso a pequenos núcleos ou a vivendas dispersas de ferramentas novas para poder chegar todos a ter a mesma solución ou solucións similares para poder ter ese acceso universal. E co obxectivo segundo de reducir ese impacto ambiental nos sistemas de saneamento e depuración mediante un enfoque preventivo, eficiente e integrado. Para iso que temos? Pois temos unha serie de actuacións agrupadas en diferentes eixos, ¿no? Por un lado, a sostenibilidade económica, temos que recuperar custos, temos que ter tarifas que sexan equitativas e que permitan impulsar esa economía circular para a xestión dos recursos, non hai outro xeito. Para iso temos que ter capacidade técnica e gobernanza, non? Clarificacións competenciais, asignacións de recursos que sexan tamén enfiados con esas clarificacións competenciais e a cooperación que temos que ter entre as administracións. Sobre todo pensando máis aló e vai tamén enfiado con este rexistro de aglomeracións que é a xestión supramunicipal. Moitas veces, pois, como a competencia de cada un de vós, temos unha visión un pouco menos ampla, pero, bueno, para eso estamos nós e todo este traballo que se está a facer para ver de que maneira podemos acadar solucións máis eficientes para todos. Temos que ir da man da eficiencia e da innovación, temos que fomentar precisamente esa eficiencia enerxética que falábamos, sistemas que sexan descentralizados cos territorios que temos tan dispersos e previr todos esos serros das redes, como son as infiltracións e vertidos que non se controlan, vertidos industriais e demais, para poder ter pois cada vez unha maior eficiencia e levar unha integración clara cos obxectivos ambientais e climáticos que se están plantexando, coa economía circular que xa mencionei, cunha planificación urbana que sexa sostible, urbana ou de cada unha das nosas vilas, e aliñados co que ten que ser a adecuación ao cambio climático que estamos a percibir cada vez de maneira máis incisiva. Que entonces o rexistro de aglomeracións urbanas que hoxe nos trae aquí, para nós é un instrumento operativo imprescindible, polo que decía, porque vai ter unha utilidade múltiple. Por un lado, vai permitir delimitar con claridade cales son esas unidades de referencia, non só para o cumprimento da normativa que temos ás nosas espaldas, sino para facilitar a planificación dos traballos que temos que entre todos facer. Unha vez que teñamos claras son esas zonas de actuación, temos que empezar a pensar en amplo cara a onde queremos camiñar, non? E aí veremos pois, cales son as deficiencias que seguimos a ter e como temos que orientar os traballos no futuro, que nos vai permitir posibilitar esa mellor coordinación entre administracións e entre administracións e operadores, que tamén estades aquí hoxe representados. E unha vez que este todo plantexado, nos vai servir como base para esa avaliación e seguimento dos obxectivos que estamos a falar. E con todo, bueno, pois co traballo que hoxe seguimos a continuar e co Plan Xeral Galego de Saneamento, eu creo que damos resposta a ese horizonte que temos por diante de transformación da política do saneamento en Galicia, desa visión máis amplia. Eu creo que nos queda un camiño longo que percorrer, pero que van quedar moi claras cales son os pasos que temos que seguir dando, non? A información vai estar cada vez máis clara, máis accesible a cada un de nós, coa colaboración que imos ter entre todas as partes, nos vai permitir, eu creo que camiñar de maneira máis clara cara aos obxectivos que queremos conseguir.
e bueno, e declarar de novo que xa sabedes que Augas de Galicia ao final é un instrumento ao servicio de cada un de vós para conseguir os obxectivos que temos todos comuns. Entonces, nada, agradecer a todos os que estades aquí a colaboración, porque xa o estades materializando, a todo o traballo que se está a facer dende a nosa casa para poñer a disposición todas as ferramentas para o traballo conxunto e nada, dar inicio a esta xornada. Moitas gracias. Bueno, agora, como continuación da benvida dada polo director, imos presentar un breve vídeo de introducción sobre o traballo feito e onde estamos. O Plan Xeral Galego de Saneamento é a estrategia de saneamento e depuración do futuro en Galicia. Un enfoque que reafirma o compromiso coa excelencia nos servizos públicos. Imagina un modelo de xestión do recurso máis eficaz, eficiente, transparente e sostible. Un modelo que garante a salubridade, protexe o medio ambiente, impulsa o desenvolvemento socioeconómico e revitaliza o mundo rural afrontando os retos da economía circular. Este ambicioso plan contempla 4 fases: análise e diagnóstico, programación, execución e avaliación e seguimento. Na actualidade, traballamos na segunda fase do plan, unha etapa crucial que definirá o futuro da xestión do saneamento en Galicia. Nesta fase, elaboraremos o Rexistro Oficial de Aglomeracións Urbanas, delimitando o territorio para optimizar os sistemas de saneamento e depuración. Tamén recolleremos as necesidades do mundo rural e o saneamento en territorios dispersos. Ademais, redactaremos un documento estratégico para abordar retos e aproveitar oportunidades de mellora, onde se establecerán obxectivos e medidas para resolver as ineficiencias detectadas. Este proceso inclúe un período de participación pública, onde se recollerán opinións e se levará a cabo unha avaliación ambiental estratégica, garantindo a transparencia e o compromiso con todos os agentes implicados. Durante todo este proceso, fomentamos unha comunicación continua e a participación activa. Máis de 500 persoas xa participaron nel, demostrando que o futuro do saneamento é un proxecto compartido. Plan Xeral Galego de Saneamento, a estrategia necesaria para o saneamento do futuro. O Plan Xeral Galego de Saneamento é a estrategia de saneamento e depuración do futuro en Galicia. Esta era a parte fácil. Si poníamos muchas veces, completábamos la hora entera. Bueno, bons días a todos. Eu preséntome mentras vamos ao ratón. Son Ignacio Maestro, o director de planificación dos recursos hídricos e responsable da parte de planificación do saneamento e, polo tanto, tamén do Plan Xeral Galego de Saneamento e do Rexistro de Aglomeracións. Quizás esa persona menos indicada para falar precisamente do que me toca falar, que do que fixemos xa na primeira fase, pero, bueno, pois as cousas son como son e tócame a mí. O primeiro que quero explicar é que isto é o Plan Galego de Saneamento, o Plan Xeral Galego de Saneamento, ten un objetivo ambicioso, que a planificación do saneamento en Galicia non sexa algo que se fai de vez en cando, aí queda, bueno, ata que se recorde a alguén. O noso objetivo é facelo exactamente igual que facemos coa planificación hidrolóxica, coa planificación dos riscos de inundación, facer un ciclo cada 6 anos. O ciclo inicial empezaría no ano 27, logo estamos na preparación dese primeiro ciclo, e a partir de aí iríamos cada 6 anos.
cunha previsión de medidas a curto plazo, a seguinte evaluación a medio plazo e a seguinte a longo plazo. A idea é que cada vez estemos nun ciclo de mellora continua. Como dicía, agora mesmo estamos nos documentos preparatorios. A todo agora fixemos, como dicíase no vídeo, a primeira fase. A fase, vamos a decir, de recopilación de información e de análisis e diagnóstico da situación. Agora estamos comenzando a segunda fase na que o noso objetivo é programar as actuacións, analizar esa información e propoñer unhas medidas para alcanzar unos obxectivos. Obxectivos que na fase terceira iremos avaliando a medida que se vayan facendo, na fase terceira executaremos esas medidas e na fase cuarta avaliaremos. E voltaremos a empezar na fase primeira a ver onde estamos e que necesitamos. Este será o ciclo continuo de planificación previsto para o saneamento en Galicia. Que fixemos? Que levamos feito na primeira fase do Plan Xeral Galego de Saneamento? O primeiro que fixemos na primeira fase foi elaborar un sistema de indicadores para, de algún xeito, planificar o que íbamos a trasladar sobre todo os concellos, que xa vai por diante o meu agradecemento polo traballo prestado o resto de administracións e entes relacionados ca auga, coa xestión da auga, e voltaremos a molestarvos, tentaremos o menos posible nestas seguintes datas. O primeiro que fixemos, como dicía, foi a finales do ano 21, foi definir que íbamos a preguntar en conceptos xerais sobre o saneamento, sobre a dispersión, a población, con o crecemento onde se ubicaba, as presións que temos sobre o medio, o grado de conectividade, o impacto no medio, que factores de sostenibilidade temos, o sea, canto gastamos, en que se gasta, que caudais, e como se xestiona, como é a gobernanza deste saneamento. Ese era un pouco o esquema de 6 bloques de preguntas coas que na segunda parte da primeira fase recopilamos a información indo aos 313 concellos de Galicia. Eso sí, tamén gustaríame explicar que o Plan Galego de Saneamento atinxe non só a demarcación hidrográfica de Galicia Costa, senón a toda a Comunidade Autónoma de Galicia. Logo, os 313 concellos, con asentamentos, a todos, digamos, as 4 provincias, os 313 concellos. Visitamos todos os concellos, fixemos unos formularios de gobernanza que a maioría de vostedes contestaron, e na medida do posible, e despois veremos como se reflicten nas fichas, recibimos a información sobre as redes que teñedes. Este traballo de campo foi no primeiro semestre do ano 2022, con reunión, como dicía, con todos os concellos, e visitamos máis de 340 depuradoras pequenas. Por que as pequenas? Bueno, pequenas relativamente, as hai moito, e despois veremos moitas máis pequenas, entre 250 e 2.000 habitantes. Porque é un pouco a clave de bóveda de todo este traballo. As grandes xa temos un seguimento case continuo dende Augas de Galicia, e este é o seguinte, digamos, bloque que é entre 250 e 2.000 habitantes. Con isto o que fixemos é calcular unha serie de indicadores. Algúns moi obvios, outros menos, pero que o que ao final temos é unha imaxe de como funciona o saneamento en Galicia a 3 niveis. A nivel concello, a nivel aglomeración urbana e a nivel masa de agua. Como dicía, en Galicia hai 372 aglomeracións urbanas que hoxe xa están publicadas na web de Augas de Galicia e que mañán non, porque é festivo, pero o próximo venres se publicitará a través do DOCA. Destas aglomeracións urbanas, 185 son de máis de 1.000 habitantes. Isto supón que o 82% da población de Galicia está conectada en alguna destas aglomeracións urbanas. Evidentemente, cada provincia ten a súa singularidade e aquí se reflicte a maior, digamos, urbanización ou concentración da población nestas aglomeracións nas provincias da Coruña e de Pontevedra.
Cada unha destas aglomeracións urbanas, o que sí tamén fixemos é analizar cantas instalacións de depuración, permítame o palabra, porque aquí non só hai IDARs, tamén hai fosas sépticas, as que se conectan varias aglomeracións urbanas, hai en Galicia. Estamos a falar de máis de 4.000. E aquí está un pouco a distribución. Se vemos, hai moitos concellos, canto máis espallada está a población, máis instalacións de tratamento hai. Isto, por exemplo, vese moi ben na provincia de Ourense. Seguimos con distintos indicadores que sempre están encima da mesa, enriba da mesa. O indicador de que en Galicia hai o 50% dos núcleos das entidades de población de España. Estamos hablando de máis de 30.000 núcleos. Un indicador que a densidade en Galicia é relativamente alta nas cidades e no eixo atlántico, é relativamente baixa e, polo tanto, máis dispersa no que é interior de Galicia. E outro indicador que para nós é moi importante, os kilómetros de colector por cada habitante que está conectado á aglomeración urbana, porque iso van nos dar, indicios de cal é o tipo de tratamento que temos que levar a cabo. Tamén o que fixemos é ver canta población está conectada en cada sitio. Alrededor, máis do 80% da población en Galicia está conectada a algún tipo de saneamento ou está conectada a aglomeracións urbanas. Tamén indicadores de impacto no medio. Isto quero explicar, como dicía antes, que non só nos referimos ás masas de auga de Galicia Costa, senón estamos hablando de máis de 900 masas de agua, que son tanto de Galicia Costa, Miño-Sil, Duero e Cantábrico. O 26% destas masas de agua non acadan ao bo estado, non estamos onde deberíamos estar. Hai unha certa coincidencia entre o mal estado e onde están as maiores aglomeracións. Pero isto non ten que estar directamente relacionado co saneamento, xa que as aglomeracións teñen outros factores que si influen directamente, como é a impermeabilización, como a xestión das escorrentías, como é, o que é a utilización do territorio. En xeral, isto non é tan sinxelo e depende de moitos factores. Temos dentro destas fichas indicadores de sustentabilidade. É moi importante en Galicia un problema que se traslada ás depuradoras, ao saneamento, a todo, a infiltración. Máis do 50% dos concellos manifestan ter problemas serios de infiltración. Eu atrevo-me a dicir que casi o outro 50%, pero non vou ser tan sinxelo, en verdade o ten tamén. O sea, en Galicia o problema de canta auga se infiltra nas redes de colectores e o que complica esta explotación das redes de saneamento creo que é un problema clave. Tamén temos indicadores de gobernanza, de como xestionamos o saneamento. O 16% dos concellos non cobra nada polo servizo de saneamento. En principio está nos máis pequenos, pero o 40% descoñece cales son os custos que recupera, o que realmente lle custa o saneamento e canto está cobrando. E o 65% dos concellos non ten ningún tipo de plan de inversións no saneamento. Como continuar, como mantelo, como facer novas inversións, o que vai facer con ele. Todos estes son números e números e números, datos e datos, que gracias a vos, gracias ás entidades que xestionades o saneamento, os concellos, as deputacións, pois temos reflectido nestas fichas que temos de cada aglomeración urbana, de cada concello, e que están a dispor de todos en Sisvagal. Este é un pantallazo, isto creo que é Santiago de Compostela, non é por nada, pero bueno, saiu aí. En ela temos dende reflectidos os colectores, os bombeos, os alivios, os tanques de tormentas, depuradoras, datos sobre eles, todo está a dispor de vos. E unha serie de fichas, esta non é a ficha de aglomeración urbana, esta é unha ficha que contén todos os indicadores dos que falei de cada aglomeración urbana e que, insisto, estará colgada en Sisvagal. E, finalmente, o que fixemos na primeira fase do Plan Xeral de Saneamento de Galicia foi unha elaboración de directrices. Isto, ao final, as directrices é a filosofía do plan. E que fixemos
como fixemos, por exemplo, dentro da metodoloxía, como se determinaron cales son as aglomeracións urbanas, como se delimitaron, como se van a formar ou como se poden cambiar estas aglomeracións urbanas, cando se recomenda que ese sea un saneamento colectivo e cando debería ser individual, tanto por densidade de población, por longitude dos colectores, como se xestiona o sistema de saneamento e que indica, o sea, hacia onde deberíamos tender, como garantizar e poñernos en liña co que decía o director coa nova directiva europea sobre aguas residuais, algo que fíxose tamén en relación aos contaminantes emerxentes, un traballo con a Universidade de Santiago para empezar a coñecelos. Eu creo que este é o primeiro paso. Primeiro, hai moito que estudiar sobre os contaminantes emerxentes, cales son e como tratalos. Por último, unha serie de directrices de como se debería, o que entendemos nós que debería ser a gobernanza do saneamento hacia onde deberíamos descender. E con isto termina a exposición un pouco do que se fixo. Cedo a palabra a Judith Poncet, que vai explicar a nova directiva de aguas residuales que iba a dicir neste ano, pero no 24 publicou a Unión Europea. Moitas gracias. Hola, buenos días. ¿Se escucha? Sí. Entonces, bueno, queríamos aprovechar, ya que estábamos aquí reunidos hoy, a comentaros un poquito, muy brevemente, qué consiste esta nueva directiva, ¿no?, de aguas residuales urbanas, puesto que es más que nuestra Constitución en materia de saneamiento, ¿no? Va a ser la que nos fije realmente cuáles son nuestros retos de futuro. La anterior directiva, como todos sabéis, es del año 91, han pasado 33 años y hacía falta actualizarla y modernizarla. Como decía, va a ser una presentación muy breve, no voy a entrar en cuestiones muy técnicas, tampoco voy a entrar en si la estamos ya cumpliendo o no, ese es el objeto realmente del plan de saneamiento. Entonces, solo quiero que tengáis claro o explicaros algunos conceptos básicos, ¿vale? Entonces, lo primero de todo, ¿cuál es la finalidad de la directiva? ¿Cuál es el objeto? Pues el objeto es básicamente establecer las normas sobre la recogida y el tratamiento de las aguas residuales urbanas con el fin de proteger el medio ambiente y la salud humana. Esto lo he puesto en rojo porque, bueno, esto es una novedad respecto al anterior texto. Todo el mundo asocia la directiva de aguas residuales con temas ambientales, con proteger el medio ambiente, proteger espacios protegidos, y siempre se nos olvida cuál es el origen realmente, ¿no?, del saneamiento. Ya los romanos construían canalizaciones para evacuar nuestros desechos y alejarlos de las ciudades y de los hogares, ¿no? Entonces, yo sobre todo quería incidir y recordar en que realmente el saneamiento es un servicio básico para garantizar lo que es la salubridad de las ciudades. La directiva habla de muchas otras cosas, de economía circular, neutralidad energética, el acceso al saneamiento. No lo vamos a ver todo, obviamente, pero bueno, que lo sepáis que es un texto bastante complejo, extenso, y todavía no tenemos muy claro algunas cosas como en qué consisten. Vale, concepto básico, y que realmente es por lo que estamos hoy aquí, ¿no? Es el concepto de aglomeración urbana. Una aglomeración realmente es una superficie, es un territorio que tenemos que gestionar. Es una zona en la que hay una población, unos habitantes, puede haber o no industrias, y están lo suficientemente concentrados como para que sus aguas residuales sean recolectadas, conducidas y tratadas en una depuradora de aguas residuales. ¿Vale? Entonces, esta simple definición ya nos hace intuir muchas cosas, ¿no? Por ejemplo, ¿qué son las aguas residuales urbanas? Pues es el conjunto de las aguas residuales domésticas, todas aquellas que generamos nosotros en nuestros hogares. También puede haber, como comentaba, aguas residuales industriales, que pueden ser bien de polígonos industriales que estén conectados, o alguna industria que no esté en un polígono pero que también pueda estar conectada. Importante, aguas de escorrentía pluvial. Fíjense que no estoy hablando de aguas pluviales. El agua pluvial es el agua que cae del cielo, que en principio no tiene que estar contaminada, pero el agua de escorrentía pluvial es ese agua que cae en una superficie impermeabilizada y que va arrastrando toda la contaminación que puede haber ahí depositada. Con lo cual, importante, el agua de escorrentía pluvial es un agua que potencialmente puede estar bastante contaminada, un poco en función de
de si nos encontramos en una ciudad densamente poblada, en una ciudad con mucho tráfico rodado, allí créanme que el agua de escorrentía pluvial puede estar incluso más contaminada que el agua doméstica o el agua industrial. Por lo tanto, también en este esquema vemos cuáles son los componentes básicos de un sistema de saneamiento, ¿no? Que son las acometidas, colectores secundarios, colectores interceptores, bombeos, tanques de tormenta y la depuradora. Y por último, mencionar aquí, aprovechando, que es muy importante y la gente también se olvida, ¿no? Que la planificación del saneamiento siempre tiene que ir de la mano de la planificación del urbanismo. La directiva del 91 realmente tuvo bastante éxito en cuanto a su implementación, ¿no? Y en parte fue por la sencillez con la que expuso o enunciaba las normas que había que seguir, ¿no? Esta nueva directiva, este nuevo texto, pues sigue esta misma filosofía. Tenemos un tamaño de aglomeración, esas aglomeraciones van a verter a un medio receptor en concreto y en base a esto la directiva nos va poniendo requerimientos y unos plazos para cumplir esos requerimientos. Vale, entonces lo primero de todo, tamaño de aglomeraciones. Aquí ya viene una novedad, lo que está en rojo es que es diferente respecto al anterior texto. La anterior directiva se fijaba en las aglomeraciones urbanas de hasta 2.000 habitantes equivalentes. Esta vez, esta nueva directiva baja el límite a los 1.000 habitantes equivalentes. Esto quiere decir, que ya es el primer requisito, que todas las aglomeraciones urbanas de más de 1.000 habitantes equivalentes van a tener que disponer de un sistema de saneamiento, de colectores que recolecten esas aguas residuales y que las lleven a una depuradora. Además, en el límite superior introduce un nuevo rango de población que es el de las 150.000 habitantes. Otra definición sencilla, ¿no? En función de los contaminantes que encontramos en el agua residual, la directiva va imponiendo una serie de tratamientos y una serie de rendimientos, ¿no? Entonces, ¿qué contaminantes encontramos en el agua residual? Tenemos materia orgánica, que se tiene que eliminar a través de un tratamiento secundario y tiene que cumplir estos rendimientos. En este aspecto, los parámetros que tenemos que cumplir son los mismos que los de la anterior directiva. Otros contaminantes, nutrientes, nitrógeno y fósforo, ¿no? Estos contaminantes se eliminan a través de un tratamiento terciario y, novedad, aquí es más exigente esta nueva directiva. Si antes en nitrógeno teníamos que eliminar entre 15 y 10 miligramos litro, ahora ha bajado a 10 y 8, y en fósforo lo mismo. Es una diferencia muy pequeña, pero esto va a suponer que muchas depuradoras que a día de hoy ya tienen que estar eliminando nutrientes vayan a tener que o bien esforzarse, optimizar sus procesos o incluso vamos a tener que hacer actuaciones en las depuradoras para poder alcanzar estos límites. Esto no va a ser nada trivial. Y ahora una novedad importante, microcontaminantes. La anterior directiva no comentaba nada, no porque antes no los hubiera, a lo mejor sí, no se sabía, no había evidencia científica realmente de si estaban o no estaban y cuál era el impacto en el medio. Los microcontaminantes aquí es un amplio espectro, un amplio abanico de sustancias, ¿no? Básicamente nos estamos refiriendo a medicamentos, antiinflamatorios, antibióticos, antidepresivos, etcétera, etcétera, también a productos de higiene. Y estos tratamientos, pues estos microcontaminantes, la directiva nos dice que los tenemos que eliminar a través de un tratamiento cuaternario. Aquí puse el dibujo de un mamut. La gente piensa que el cuaternario es de la era de los dinosaurios, realmente es la era de los mamuts. Y lo hice realmente porque han escogido bastante mal el nombre, ¿no? Realmente el tratamiento cuaternario va a ser el tratamiento más avanzado que tengamos precisamente porque estos contaminantes son contaminantes nuevos, ¿no? Y aquí la directiva lo que nos pide ya no se fija en un parámetro, en dos, sino tenemos que eliminar un rango amplio de contaminantes. Vale, entonces decíamos, en función del tamaño de la aglomeración urbana, vamos a tener que disponer de determinados tratamientos. Las depuradoras de las aglomeraciones de más de 150.000 habitantes van a tener que disponer, pues, obviamente, de un sistema de colector, un tratamiento secundario, un terciario. Esto también es una novedad. Antes solo tenían que eliminar nutrientes aquellas depuradoras que vertían a zonas sensibles. Ahora, todas las depuradoras de más de 150.000 habitantes van a tener que disponer de un tratamiento terciario y un tratamiento cuaternario. Luego, en el rango de 10.000 a 100.000, pues todas van a tener que tener unos colectores y un tratamiento secundario, y en función de la zona a la que viertan también se les van a exigir tratamiento terciario y tratamiento cuaternario. Y luego las depuradoras del rango entre 1.000 y 10.000 van a tener que disponer de
colectores y de un tratamiento secundario. Vamos a ver ahora estos asteriscos y luego más adelante vamos a ver qué es eso de los PIGs. Vale, a día de hoy, bueno, la anterior directiva ya ordenaba que había que designar zonas sensibles a la eutrofización, es algo que se hace cada 4 años. A día de hoy tenemos 15 depuradoras que están vertiendo a zonas sensibles, que son las que aparecen aquí. En cuanto al tratamiento cuaternario, aquellas depuradoras entre 10.000 y 100.000 que viertan a unas determinadas áreas también van a tener que disponer de un tratamiento cuaternario. ¿Qué áreas son estas? Pues son áreas donde la concentración o acumulación de microcontaminantes pueden suponer un riesgo para la salud o el medio ambiente. Sí o sí van a tener que ser esas áreas donde pueda haber una captación de agua potable, una zona de baño o una zona de producción acuícola. Y además vamos a tener que hacer una evaluación de riesgos en otros sitios determinados, que son lagos, ríos, zonas de transición, zonas protegidas, etcétera, etcétera. Yo simplemente quería haceros reflexionar sobre, como decía Nacho, ¿no? Las grandes aglomeraciones urbanas están en el eje atlántico, en las rías. Hay muchas depuradoras que a día de hoy, entre el rango de 10.000 a 100.000, que ya están vertiendo a zonas de baño o zonas de producción acuícola, con lo cual en muchas de ellas es posible que tengamos que implementar un tratamiento cuaternario. Vale, en cuanto a los plazos, la anterior directiva era un poco más sencilla y más clara, ahora nos lo han complicado. Yo creo que lo han puesto adrede para pregunta de oposición, porque es bastante complicado, ¿vale? No los vamos a ver todos. El primer plazo, colectores y tratamientos secundarios, sobre todo para las depuradoras de más de 1.000, van a tener que estar en el 2035. Esto, sinceramente, no creo que nos cueste mucho, pero no voy a escupir para arriba. Pero luego yo sobre todo quería que nos fijásemos en los diferentes plazos del tratamiento terciario y cuaternario. Aquí ya no nos pide, ya la propia comisión yo creo que ya es consciente de que van a ser actuaciones muy complejas. ¿Por qué? Porque se va a tratar de actuar sobre instalaciones ya existentes. Os voy a contar ahora una historia, abuela cebolleta casi. Bueno, yo llegué a Santiago en septiembre del 2008, hace ya más de 16 años. Ahí ya se estaba redactando el proyecto para la ampliación de la nueva depuradora de Santiago, De hecho, era una actuación que estaba contemplada en el Plan Nacional de Calidad del 2001. Hoy estamos en 2025, esa actuación se está ejecutando y todavía no, yo creo, si no me equivoco, ¿no?, que empieza el año que viene a funcionar. Es decir, que se han tardado 25 años en acometer una actuación sobre una depuradora existente. No vamos a entrar en los porqués, siempre puede haber circunstancias que vayan alargando o prolongando los plazos, ¿no? Con esto quiero decir que, aunque nos parezca que el 2045 está muy lejos, 25 años pasan muy rápido, en este caso 21. Y hay que ser previsores, hay que empezar desde ya, porque estas actuaciones van a ser complejas, las tramitaciones ambientales cada vez son más complicadas y sacar estos proyectos cada vez resulta más difícil. Vale, entonces vamos a ver ahora qué es esto de los PIGs. Realmente la directiva, que es lo que está aquí a mano derecha, la directiva nos está hablando que las depuradoras, las aglomeraciones de más de 100.000 habitantes tienen que disponer de un plan integral de gestión de aguas residuales urbanas. Realmente el acrónimo de PIG se corresponde a lo que está en el centro, que son planes integrales de gestión del sistema de saneamiento, que esto viene ya en el Reglamento de Dominio Público Hidráulico del año 23. Yo creo que todo el mundo nos vamos a acordar mejor del acrónimo de PIG y realmente es que básicamente es lo mismo. Y incluso nosotros, en Aguas de Galicia, siempre lo hemos llamado planes de saneamiento local. En el fondo estamos hablando de lo mismo. La filosofía, el espíritu, lo que se quiere conseguir es lo mismo. La directiva, por ejemplo, se fija en aglomeraciones de más de 100.000 o incluso en aglomeraciones de más de 10.000 que vierten a unas determinadas áreas. El reglamento de dominio público hidráulico lo está exigiendo en aglomeraciones a partir de más de 50.000 y nosotros, pues, como decía al principio el director, ¿no?, pues ya lo hemos hecho por la ría de Arosa, ría de Pontevedra y la ría de Burgo. Vale, ¿por qué es necesario? Como verán, 3 administraciones diferentes han llegado a la misma conclusión. Es necesario hacer estos planes integrales de gestión de los sistemas de saneamiento. Al principio les dije que la directiva del 91 tuvo bastante éxito, a lo mejor alguno no me cree, piensa
porque bueno, yo creo que todos somos conscientes, lo ha dicho Nacho en su presentación, el 26% de las masas de agua están en mal estado, todo el mundo sabemos que hay playas cerradas al baño, hay zonas GAL que en vez de estar tienen diferente clasificación. Sin embargo, estamos en un 100% de cumplimiento de la directiva en cuanto a infraestructura se refiere. Entonces, ¿qué es lo que está fallando? Lo que está fallando es que no se está haciendo una gestión integral de los sistemas de saneamiento, ¿vale? Esto es, yo creo, para mí es lo más importante de esta nueva directiva. ¿En qué consiste esto de la gestión integral de un sistema de saneamiento? Bueno, aquí, para explicaros, os voy a poner un ejemplo, a ver si lo llegamos a entender mejor. Un sistema de saneamiento es como un equipo de fútbol, ¿no? Tenemos a 11 jugadores y todos tienen el mismo objetivo, que es meter goles para ganar un partido. Pero para ganar el partido, todos tienen que jugar de manera coordinada. De nada nos sirve tener el mejor delantero del mundo si el resto del equipo no nos sigue, ¿no? En eso consiste hacer una gestión integral del saneamiento. Nosotros tenemos unos colectores, unos tanques de tormenta, unos bombeos y la depuradora, que es en lo que todo el mundo se fija. Realmente, los sistemas de colectores ahora mismo no están funcionando de acuerdo a las depuradoras. Nadie no. Pero no se está haciendo una gestión de esos sistemas de colectores, ¿vale? Entonces, aquí ahora, con esta nueva directiva, sí que se nos va a exigir que se hagan esos planes de gestión. ¿Qué tienen que contener estos planes? Pues bueno, un poco es la misma filosofía que nuestro plan SERAL, ¿no? Tenemos que hacer un inventario, tenemos que saber cuáles son nuestros elementos del sistema y cómo están funcionando, hacer un inventario, una modelización hidráulica, habrá que fijar unos objetivos y habrá que establecer unas medidas. Más la directiva, tanto la directiva como el reglamento, en los dos, insisten en que las medidas que se tengan que establecer, que pueden ser medidas preventivas, de optimización de gestión, mitigadoras, pero hay que priorizar las medidas basadas en la naturaleza, ¿no? O medidas no solo de infraestructuras. ¿Y esto por qué lo dicen? Pues por lo que les comentaba al principio, ¿no? La planificación del saneamiento tiene que ir de la mano de la planificación del urbanismo, sobre todo en cuanto a gestión de aguas pluviales o gestión de aguas de escorrentía. Vamos a tener que priorizar este tipo de medidas. A día de hoy, como el reglamento es anterior a la directiva, es del 23, ya sabemos qué aglomeraciones urbanas tienen que disponer de estos planes de gestión. Las de Aguas de Galicia están colgadas en la página web, son en total 22, en el Miño Sil hay 6 y en el Duero hay una aglomeración. Vale, ya para concluir, otra cosa, otro artículo que me parece bastante relevante, ya no es tanto de infraestructuras, ¿no? Ya es más de gobernanza, y es la información al público, habla de transparencia, ¿no? Aquí hay que ser conscientes de que el mercado del agua es un mercado cautivo. ¿Esto qué quiere decir? Nosotros como ciudadanos, como clientes finales, no tenemos la capacidad de contratar a determinado operador, ni tenemos la capacidad de negociar nuestras tarifas, ni de conseguir una reducción de los precios. No sabemos realmente en qué consiste el servicio, ¿no? Entonces, la Comisión lo que pretende con esto precisamente es que el público cada vez pueda tener más fácil acceso a este tipo de información, ¿no? Entonces, sí o sí tendremos que tener colgados, los ayuntamientos realmente tendrán que tener de fácil acceso toda la información relacionada con la prestación del servicio, ¿no? Con la carga generada, la carga tratada, los costes, la inversión. Y además, en aquellos sitios donde haya una recuperación de los costes a través de tarifas, habrá que enviar ya directamente al ciudadano una serie de información, ¿vale? Esto es una novedad también y yo creo que a ver si así sirve para que la gente empiece un poco a preocuparse por este servicio. Ya por último, bueno, como les decía, tenemos un largo camino por recorrer. Aquí no he representado a los peregrinos, pero bueno, somos las 4 administraciones implicadas, también las ingenierías, las empresas del sector, los ciudadanos, ¿vale? Para poder llegar al final del camino tenemos que saber de dónde salimos, ¿no? Para poder medir nuestros esfuerzos y saber y planificar nuestras etapas. Entonces, precisamente el punto de partida va a ser este registro de aglomeraciones urbanas, ¿no? Que por eso estamos aquí hoy reunidos. La primera etapa, por así decirlo, será con el inicio del Plan SERAL Galego de Saneamiento, que
En principio esperamos poder aprobarlo a finales del año 26, con lo cual, por así decirlo, empieza en el 27. En el 2027 también tendrá que hacerse la transposición de esta directiva al ordenamiento jurídico español. Una posible segunda etapa, a principios del 28, tiene que estar disponible el Plan Nacional de Ejecución de Saneamiento. Y luego, con estas botas lo que quería representar es precisamente que haremos un par de paradas de aquí al final del camino, correspondiendo con los ciclos que comentaba al principio Nacho, ¿no? Que vamos a hacer 3 ciclos. Entonces, al final de cada ciclo habrá que pararse, mirar qué es lo que hemos hecho, qué es lo que nos falta y volver a ajustar un poquito nuestro camino. El final del camino no es el cumplimiento de la directiva, no es el año 2045, porque al fin y al cabo el final del camino es garantizar la prestación de un servicio que es básico, como dijimos al principio, para proteger el medio ambiente y la salud humana. Y con esto nada más, simplemente, como parte responsable de estas jornadas y del plan, quería agradecer lo primero a las empresas de la UTE, al personal técnico que está haciendo todo este trabajo y, por supuesto, vuestra asistencia hoy aquí. Bueno, pois continuamos coa xornada e tócame a min volver outra vez ao presente a tratar de explicar un pouco o rexistro de aglomeracións urbanas, un pouco o seu contexto e o procedimento para a determinación desas aglomeracións urbanas e como se vai configurar ese rexistro. Entón, para explicar o contexto ven dunha lei que é a Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga, que é unha lei que se aprobou no ano 2022, é unha lei que ten moitos obxectivos, pero os obxectivos básicos o que busca, fundamentalmente, é garantir os recursos hídricos, a disponibilidade de recursos hídricos para atender as demandas, garantir a salubridade da que falaba Judith, e tamén todo isto, buscando o mellor estado posible dos ecosistemas acuáticos. Entón, por eso, iniciamos esta presentación con este pequeno gráfico para que se entenda ben, como funciona o mundo da auga e o que buscan todas as leis relacionadas coa xestión da auga. Entón, na xestión da auga hai 2 ciclos fundamentais, o ciclo natural da auga, que todos conhecemos, e o ciclo integral da auga ou o ciclo do uso da auga, como se queira chamar. Entón, eses 2 ciclos teñen un punto en común, que son eses ecosistemas acuáticos. Se os ecosistemas acuáticos están en bo estado, é o maior indicador de que os 2 ciclos están funcionando ben. O ciclo da auga funciona ben e o ciclo do uso da auga tamén, porque para ese ciclo do uso da auga é fundamental que a auga da que partimos, da que parte ese ciclo, este en bo estado. E para iso é fundamental que os ecosistemas acuáticos estén en bo estado. Entón, este gráfico reflexa un pouco cal é a situación ideal de funcionamento do mundo da auga, tanto na parte natural como na parte de utilización desa auga. Pero estes 2 ciclos a veces teñen ineficiencias, a veces pasan cousas que alteran o funcionamento dos 2 ciclos. Esas ineficiencias na xestión de auga están fundamentalmente motivadas por interrelacións entre os 2 ciclos non deseadas. A veces hai fugas nas redes de abastecemento, escapes nas redes de abastecemento que están aí reflexadas, como desde o tratamento de distribución hai perdas de auga que volven ao ecosistema acuático. Eso é unha ineficiencia clara porque estáse tratando a auga que despois non se utiliza. E, igualmente, hai fluxos de auga tamén indeseados, como pode ser auga utilizada pero non depurada, auga recollida pero que non chega a depuradora porque hai alivios. E tamén pasa moitas veces que hai entradas de auga do ciclo natural a través das escorrentías, que entran augas nas redes de saneamento que son augas que en principio non terían que estar nesas redes de saneamento, como poden ser as augas brancas, infiltracións, entradas de auga de mar, etc. Entón, a situación ideal é a anterior, pero esta é a realidade coa que a veces temos que convivir. En esta realidade é un pouco na que surde esa lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga para intentar, de algún modo, limitar estas ineficiencias que existen.
Entón, esta lei tamén parte un pouco é un complemento máis ao marco normativo que xa existe. O sea, hai xa moitas leis que están enfocadas a mellorar a xestión deses dous ciclos, non? O ciclo natural da auga que do ciclo integral da auga, non? Temos aí, pois, hai leis, hai directivas europeas, hai leis nacionais e hai tamén leis autonómicas. Fundamentalmente, vou mencionar dúas leis autonómicas, unha é esa lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga, de aquí imos falar máis adiante, pero tamén houbo en Galicia outra lei importante neste sentido, que é a Lei 9/2019 de mellora da garantía do abastecemento, que era unha lei que tamén estaba moi enfocada a mellorar a xestión do ciclo integral da auga nas primeiras fases, nas fases fundamentais de abastecemento, que nesa lei estableceuse unha folla de ruta moi clara para intentar reducir as perdas, partendo de que hai que medir, para poder reducir esas perdas, o primeiro que hai que facer é medir ben o que estamos quitándolle aos ríos e os ecosistemas acuáticos, e medir o que estamos distribuindo, e a partir de aí facer auditorías para localizar eses fluxos de auga inadecuados e ter plans de actuación para reducir eses fluxos de auga, é dicir, reducir as perdas de auga, reducir as fugas de auga. Este é un pouco o contexto, non? En toda a xestión da auga sempre hai, digamos, como dous ámbitos de xestión distintos. Por un lado está no ciclo natural da auga, a xestión realízase a través das demarcacións hidrográficas, que no caso de Galicia hai 4 demarcacións que nos afectan. Augas de Galicia xestiona o que é a demarcación hidrográfica de Galicia Costa, que son todos os ríos que nacen e morren en Galicia. E, en canto ao ciclo integral da auga, a xestión faise, a facedes fundamentalmente vos, os que estades aí sentados, os concellos teñen un papel fundamental, e a Comunidade Autónoma ten, sobre todo, un papel de planificación. Ese plan de saneamento que estamos falando, pois, por eso ten esa escala de toda Galicia, porque o que trata de armonizar un pouco o que se fai a escala municipal en cada un dos concellos. Entón, sempre hai esas dúas escalas. Entón, aparte desa lei de medidas de garantía do abastecemento, a outra gran lei da que imos falar hoxe máis é a Lei 1/2022 de mellora da xestión do ciclo integral da auga. Esta lei, o primeiro que fai é establecer definicións para intentar aclarar os distintos axentes que interveñen na xestión da auga. E por iso nesta lei fálase de que, por un lado, pode haber unha administración titular de infraestructuras, hai administración que é o dono das infraestructuras, administracións, pode ser o Estado, pode ser a Xunta de Galicia, pode ser os propios concellos. Por outro lado, están as administracións que son responsables dos servizos de abastecemento e de saneamento, que fundamentalmente son os concellos, pero despois tamén pode haber distintas entidades públicas que prestan servicios de abastecemento e de saneamento, como poden ser os consorcios, as mancomunidades ou incluso, en algunha situación, Augas de Galicia. Entón, esta primeira aclaración é importante para marcar un pouco, ter claros distintos axentes que poden intervir nesa xestión de auga. E o seguinte que fai a lei é definir ese concepto de que xa estamos falando hoxe bastante, que é ese concepto de aglomeración urbana, que ven a ser como a zona xeográfica, que pode estar formada por varios concellos ou por parte dun ou de varios concellos, que pola poboación, as actividades que se desenvolven nese ámbito xeográfico, ten sentido recoller esas augas e tratalas conxuntamente. Isto é un pouco, explicado con as miñas palabras, un pouco ese concepto de aglomeración urbana. E nesa lei tamén se define o que se chama o ente público representativo dos municipios, que é quen vai representar a todos os concellos en cada unha desas aglomeracións urbanas. Isto que ven recollido nesa lei do ano 22 non é novidade. A directiva do ano 91 xa fala destes conceptos e, sobre todo, a transposición da directiva, que é o Real Decreto Legislativo 11/1995, é o que fala dese ente público representativo dos municipios.
como se chama, ese Real Decreto, pois é o primeiro que introduce ese concepto de que ten que haber alguén que represente un pouco a todos esos concellos que poden estar que formando parte dunha aglomeración urbana. Vale, entón, eses son, digamos, como os conceptos básicos, no, dos que se falan nesta lei para, a partir de aí, pois, establecer pois, como intentar mellorar esa xestión e como realizar esa xestión. Entón, unha das patas desa xestión é a determinación das aglomeracións urbanas e para esa determinación a lei establece un pequeno procedimento que parte dunha proposta que ten que facer Augas de Galicia. Nesa proposta, Augas de Galicia ten que incorporar unha serie de información básica, como poden ser os núcleos de poboación, as zonas industriais que forman parte desa aglomeración urbana, as instalacións de saneamento e depuración que forman parte desa aglomeración, a poboación que está conectada a eses colectores, esa depuradora, medidos en habitantes equivalentes, e ten tamén que incluir unha proposta de ente público representativo dos municipios que forman parte desa aglomeración. E tamén quen é a administración titular das infraestructuras que forman parte desa aglomeración urbana. Con esta información de partida que ten que elaborar Augas de Galicia, esa información sométese á audiencia dos concellos, sométese á audiencia das administracións públicas responsables dos servicios de saneamento e depuración, que fundamentalmente son os concellos. E esas administracións teñen un prazo de 2 meses para analizar a proposta e, no seu caso, facer alegacións. E, posteriormente, Augas de Galicia ten un mes para analizar esas alegacións e facer a proposta definitiva de aglomeracións que será elevada ao Consello da Xunta de Galicia para a súa aprobación. Isto é un pouco o procedimento que marca esa lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga. Un dos aspectos clave nesa proposta que ten que facer Augas de Galicia e que despois ten que ser ratificada ou alegada no que se considere polas administracións responsables do servicio de saneamento e depuración, pois un aspecto clave é a determinación tamén do ente público representativo dos municipios. A lei fixa, digamos, como uns criterios básicos para que Augas de Galicia faga a súa proposta e fixa tamén unhas regras que as que poden atender os concellos se queren modificar esa proposta que fai Augas de Galicia. Entón, pode haber dúas situacións máis ou menos distintas, non? A situación que, bueno, en xeral entendo que vai ser maioritaria é que a aglomeración urbana estea íntegramente dentro de un concello. Vale? Entón, nese caso, a proposta, pois, fundamentalmente, un concello que ademais será o responsable do servizo de saneamento e depuración. Entón, a proposta, fundamentalmente, pois, será esa aglomeración, que o ente público representativo será ese concello onde está integrada esa aglomeración urbana. Bueno, o Concello podería pois, ratificar esa proposta inicial ou podería, se ten unha entidade pública que está prestando o servicio, pois podía alegar solicitando que fora esa entidade pública prestadora do servicio ou que figurara como ente público representativo do Concello. Vale, para que eso sexa así, ese ente público que presta o servicio ten que manifestar tamén a súa conformidade con esa proposta de modificación que plantea o Concello. Vale? Este é unha das primeiras situacións que se pode dar. A segunda situación é un pouco máis complexa e darse naqueles casos onde hai varios concellos formando parte dunha mesma aglomeración. Aí, a proposta inicial de Augas de Galicia vai ser que o ente público representativo de todos eses concellos nesa aglomeración pois vai ser o termo municipal que teña a maior poboación medida en habitantes equivalentes conectada a esa aglomeración urbana. Vale? Esa vai ser a proposta inicial. Pero os concellos igualmente poden nas súas alegacións poden propoñer modificar esa proposta inicial
sempre que haxa acordo da maioría dos concellos, poden propoñer que sexa tamén a entidade pública que preste o servicio, no caso de que haxa unha entidade pública distinta, ou que sexa unha administración responsable de servicio distinta, vale? Pero nese caso, pois ten que ter a conformidade e a maioría dos concellos teñen que estar de acordo niso, vale? Eso é un pouco o procedimento que se vai seguir, vale? Bueno, esta determinación do ente público representativo que vai implicar, bueno, pois fundamentalmente, digamos, o que di a lei e que, insisto en que saben da propia directiva da transposición da directiva do ano 91, pois o que di a lei é que, bueno, Augas de Galicia ten que facer un control analítico e facilitar información do que está pasando neses sistemas de saneamento, se están ou non cumprindo con eses obxectivos da directiva, notificar aos entes públicos representativos dos municipios pois todo o que está pasando nas súas aglomeracións e no caso, o obxectivo é que se cumpra esa normativa e no caso no que se detete que hai algo que non está funcionando ben nesas aglomeracións, pois ese ente público representativo é o que ten que plantexar ante a Administración Hidráulica de Galicia un programa de acción para tratar de corregir eses problemas que se estén identificando. Ese programa de acción pois, ten que incluir actuacións concretas para corregir a situación, un prazo e unha estimación económica de canto vai supoñer eso. E o reparto que di a lei que hai que facer entre todos os concellos que forman parte desa aglomeración pois, ten que ser en función da responsabilidade que ten cada un deles nese incumprimento que se teña identificado. Eso é, basicamente, o que di a lei e era un pouquiño o que quería comentar nesta presentación. Gracias. Bueno, bo día. Son Marta Alcoba. Falo en representación da UTE de 3 empresas que somos Idon A Plus e Serie, que formamos parte da asistencia técnica para a elaboración desta segunda fase do plan. Vou vos falar un pouco pois do formato das fichas do rexistro oficial de en que tendes, o sea, que é o que tendes que revisar da ficha. Primeiro aclarar, porque o mellor nas distintas exposicións falamos de 2 fichas diferentes. A ficha do rexistro oficial vai estar publicada na páxina web de Augas. Logo, as fichas as que fixo referencia Ignacio, pois podedes acceder a través do SISVagal. Estas fichas non son oficiais, as do SISVagal. O que pasa que teñen moita máis información que as do rexistro oficial. E as vamos a ter en conta pois na elaboración do plan para establecer os obxectivos e medidas. Vale. Bueno, isto vou pasar un pouco rápido porque xa o falou Gonzalo. O que facemos, as fichas que están colgadas agora forman parte dunha proposta inicial que tendes que revisar, haber un trámite de audiencia e logo farase a proposta definitiva. Para hacer esta proposta inicial vou vos contar un pouco todo o que fixemos, non? Empregamos pois os produtos resultantes da fase 1 dos traballos do plan de saneamento. Nesta segunda fase revisamos algúns aspectos en base a eso pois fixemos a proposta do rexistro. Que utilizamos da fase 1 do plan? Utilizamos as infraestructuras, as conexións de núcleos e polígonos industriais e a delimitación física da aglomeración. Esta delimitación física non é algo que veña, ou sea, que sexa exixido pola Lei de Mellora do Ciclo Integral da Auga, pero é unha ferramenta que nos axuda moito para calcular os indicadores en base aos que vamos a propoñer os obxectivos e as medidas.
Entón, nas fichas do rexistro acompáñanse uns planos que teñen a delimitación física orientativa. Vale, de infraestructuras. Que infraestructuras se recollen nas fichas do rexistro? Utilizamos os planos dos concellos, que os concellos nos foron facilitados na fase 1 dos traballos. No caso de concellos que non tiñan planos, empregáronse os da EIEL, empregáronse tamén os traballos realizados por Augas de Galicia nos plans de saneamento local, e tamén as indicacións que recopilamos nas visitas aos concellos. De conexións, aquí temos as conexións dos núcleos. Partimos na fase 1 das conexións que estaban dispoñibles no Sisvagal e logo nas visitas aos concellos comprobamos se estaban correctas ou non. Estas conexións tendes que revisalas tamén para ver se siguen vixentes, porque o mellor tendes máis núcleos conectados dos que recompilamos en fase 1. Nas zonas industriais partimos do Plan Sectorial de Áreas Empresariais redactado polo IGUS, e logo fomos completando porque nos planeamentos urbanísticos tamén tendes definidas zonas industriais, ou ben na ortofoto xa se intúen, ou nas visitas tamén nos indicastes que tiñades un polígono industrial nesta zona. Entón, ao final, as conexións son habitantes equivalentes, sexa de núcleos ou sexa de zonas industriais. E todos suman. A población equivalente das aglomeracións é a suma da poboación dos núcleos e das zonas industriais. Nos núcleos, ademais, estamos a ter en conta a poboación estacional, non só a poboación fixa do padrón municipal. Vale, a delimitación física das aglomeracións, para realizala, partimos dos núcleos urbanísticos que descargamos do SIOTUGA, correspondentes a polígonos de solos urbanos, de solos do núcleo rural común e solo de núcleo rural tradicional. Collemos tamén o contorno das zonas industriais conectadas que tiñamos de fase 1 e collemos tamén unha franxa de 50 metros na contorna da rede de colectores que consideramos que é unha zona na que as vivendas serían susceptibles de conexión á dita aglomeración. Entón, fixemos unha envolvente de estas tres superficies e este foi o resultado da aglomeración. Que actualizamos en fase 2? En fase 2 incorporamos as obras que xa están recibidas dende que fixemos, que executou Augas de Galicia e que xa están recibidas a data de hoxe. Tamén actualizamos as autorizacións de vertido que se publican anualmente no Censo Nacional de Vertidos Autorizados. Revisamos os núcleos coa nova poboación a última disponible do INE. Revisamos tamén a contorna dos núcleos urbanísticos porque hai bastantes, hai uns cantos concellos que redactaron plan xerais dende que se fixeron os traballos de fase 1. Incorporamos propostas que fixestes a través do Sisvagal, que saberedes que é unha plataforma que se creou para establecer un contacto entre Augas de Galicia e a administración local. Despois, revisáronse tamén algúns aspectos que quedaran, que o mellor detectamos que non estaban completos a raíz da revisión dos aspectos anteriores. A proposta inicial do rexistro consiste nunhas fichas que logo diremos en que ruta están, que ten información das administracións implicadas, as que fixo referencia a Gonzalo, ten un listado de núcleos conectados coa súa poboación en habitantes equivalentes,
Pon o código INE, o concello, a parroquia, a población doméstica conectada, e logo un listado de zonas industriais conectadas. Os habitantes equivalentes das zonas industriais nos grandes polígonos, en polígonos nos que Augas de Galicia tiña datos, pois os habitantes equivalentes estimáronse a partir da información disponible de analíticas. No resto dos polígonos industriais, pois estes habitantes equivalentes estableceronse a través de grado de ocupación e dotacións e cargas contaminantes en función da actividade do polígono. Despois, a parte do listado de conexións, estas fichas teñen un listado de infraestruturas. O listado é de infraestruturas puntuais. Hai EDAR, hai bombeos, tanques de tormenta e puntos de vertido de desbordamento dos sistemas unitarios. Nos casos nos que os concellos os teñan declarados. Vale. Aquí fixemos algunha corrección no caso dos puntos de desbordamento, porque había algúns puntos de desbordamento dos sistemas unitarios que non eran axeitados. Os puntos de desbordamento teñen que estar vinculados a sistemas unitarios urbanos. Por exemplo, non se pode declarar un punto de desbordamento nunha canteira de áridos entón estes xa non nos vinculamos ás aglomeracións. E logo, pois as fichas contan con planos de apoio. Son 3 planos. Hai un plano guía, logo un plano de conexións e un plano de infraestruturas. Vale. O trámite de audiencia que comeza de 2 meses. Podedes facer, se queredes acceder a través deste código QR, podedes. A presentación, de todas formas, enviarase a todos os asistentes. Vale, tamén podedes acceder a través da páxina web de Galicia. Está na sección do plan de saneamento, están os traballos de fase 1, está o rexistro de aglomeración, e iremos colgando os traballos que se fagan en fase 2. Bueno, esta non é real, paso a. Vale, que tendes que revisar? Pois as conexións, confirmar as conexións dos núcleos e zonas industriais. Das infraestruturas, pois confirmar que existen, confirmar que están ben localizadas, confirmar, modificar ou aportar os datos. As fichas son bastante sinxelas, pois cada infraestrutura ten unha capacidade básica asociada, non? A capacidade da SEDAR en habitantes equivalentes conectados. A dos bombeos son kilovatios. En caso de dúbida, porque sempre, pero kilovatios, potencia contratada, potencia, se tendes a contratada, pois mellor, así vamos todos o mesmo. Agora dirán, eu teño distintas potencias nos 6 períodos. Bueno, máis ou menos, é para ter unha orde de magnitude. Vale, e despois revisar os puntos de desbordamento declarados, sobre todo as administracións públicas implicadas, as que facía referencia a Gonzalo. A proposta inicial, como xa ha dicho Gonzalo, pois as administracións públicas responsables dos servizos pois son os concellos que teñen núcleos ou polígonos industriais conectados á aglomeración. As titulares das infraestruturas, propuxemos os concellos nos que se localiza esa infraestrutura. O ente público representativo, pois no caso de que haxa un concello, pois é o concello no que se atopa a aglomeración, e no caso dunha aglomeración supramunicipal, pois o concello que ten maior poboación conectada. Ollo, porque aquí estáse a considerar tanto a poboación doméstica como a poboación industrial. Pode que un concello teña pouca poboación doméstica, pero que teña unha poboación industrial moi elevada. Vale, este é un exemplo de ficha. Estarían os datos xerais ao principio, logo o listado de núcleos. Aí á dereita arriba pon a porcentaxe de poboación
porcentaxe de poboación non conectada na aglomeración. Isto significa que, cando fomos ao campo, se vos nos dixestes, este núcleo non está conectado ao 100%, está conectado ao 80%, pois ese 20% do núcleo consta como poboación non conectada dentro da aglomeración. Vale, este sería pois, un exemplo do plano xeral que representa todo o concello e unha ventá marcando a aglomeración. Por exemplo, esta é unha aglomeración que dá servizo a dous concellos. Non? Entón, aquí o ente público representativo sería o concello con maior poboación conectada, que sería o da esquerda. E outro concello pois sería unha entidade responsable, administración pública responsable dos servizos no seu concello. Vale. Este sería o plano de infraestructuras, onde se indican as EDAR e bombeos, neste caso ten 2 bombeos e unha EDAR. Aquí, ao principio, tiñamos o nome completo das infraestructuras, pero hai algunhas aglomeracións pois que quedaban moi liosas e puxemos o código. Pero, bueno, en calquera caso, o listado podedes consultalo no listado. Vale, como alegar ou achegar información? Pois a través do procedimento PR004A, que é o xeral da Xunta, o que pasa que tendes que dirixilo a Augas de Galicia e poñer no asunto de limitación de aglomeracións urbanas de saneamento de Galicia. Se tendes algunha dúbida, podedes remitila ao correo da subdirección de planificación. Os pasos posteriores ao trámite de audiencia pois temos un mes para responder. O ideal é que nas aglomeracións supramunicipais xa as administracións implicadas se poñan de acordo en designar o ente público representativo da aglomeración. Logo farase a proposta definitiva da aglomeración, se levará ao Consello da Xunta e se publicará na páxina web. Igual que está agora a proposta inicial, estará a proposta definitiva. Logo, isto sería para pasos posteriores, non? Que logo eso vai a ser unha foto fixa, vai se modificar, pois sí, pode haber modificacións. Isto un pouco como a tramitación ambiental, non? Vai haber modificacións sustanciais e modificacións non sustanciais. Cando vai ser sustancial? Cando aumentes a poboación ou a diminúas en máis dun 10% de habitantes equivalentes, cando se varíe tamén máis dun 10% dos habitantes conectados e cando haxa cambios nas administracións implicadas. Pode ser de oficio ou pode ser a solicitude das administracións. E a non sustancial pois pode tamén facerse de oficio ou iniciada por vos. Consiste nunha avaliación da proposta e unha modificación. O único teño que dicir que hai concellos que non teñen aglomeracións definidas porque o límite que establecemos para a delimitación das aglomeracións é máis de 250 habitantes equivalentes. Eso non quere dicir que o resto dos concellos vayan quedar fora do plan, nin moito menos. Entón, se queredes, sigo rápido, aínda que esta xornada é de presentación do rexistro de aglomeracións, contovos un pouco os seguintes pasos na elaboración do plan. Vale, esta fase consiste fundamentalmente, así a grandes rasgos, na redacción do plan e na aprobación do plan. Para a redacción do plan definiremos uns obxectivos en base aos traballos de fase 1, estableceremos un programa de medidas, uns criterios de seguimento do plan e logo falaremos tamén duns estudios de detalle complementarios, precisamente para avaliar o saneamento no rural e na poboación dispersa. Despois da redacción, simultaneamente á elaboración do plan, estamos a facer a tramitación ambiental, que xa se está a comezar, e logo o plan será sometido a información pública e logo será sometido a aprobación polo Consello da Xunta.
Grupos de obxectivos. A ver, aquí vamos a establecer obxectivos. Nos plans antigos, pois, había obxectivos de cumprimento da normativa e, como moito, pois, de conexión da poboación, non? Era así como un obxectivo conexionista e basado orientado á depuración. Neste plan, bueno, como dixo Judith, pois temos que centrarnos no global das redes, fixarnos nas redes, nos vertidos das redes unitarias. Onte, o día do apagón, como non había moito que facer pola tarde, porque xa non había batería, fun pasear por unha ría bastante grande e vin como os bombeos que estaban así ao longo da ría estaban vertendo a auga residual sen tratar. O sea, de nada serve que teñamos unha boa depuración se non temos mecanismos para evitar a contaminación ao longo da rede. Isto xa o detallaremos dentro de 2 semanas. Temos pensado facer unha xornada online máis técnica, dirixida máis a técnicos. Isto xa o desgranaremos un pouco máis. Só dicir que vai haber obxectivos a nivel xeral, a nivel autonómico, e logo obxectivos específicos pois a nivel aglomeración, concello e masa de auga, porque non podemos establecer os mesmos obxectivos para un concello rural e disperso que para unha grande aglomeración urbana. O programa de medidas, en base aos obxectivos e ao estado actual, definirás un programa de medidas, priorizaránse as actuacións, programaránse no tempo, estableceránse os criterios de financiamento e de seguimento deste programa de medidas. Dicir que non só vai haber medidas estruturais, vai haber medidas non estruturais de xestión e de mellora de gobernanza. O seguimento, pois, estableceránse uns indicadores de consecución dos obxectivos para avaliar en cada ciclo pois como se está avanzando nesa consecución, tamén uns indicadores de grado de execución do programa de medidas. O sea, o que temos que facer é analizar ao longo dos ciclos se as medidas que estamos a adoptar están sendo eficaces e redirixir o camiño en caso contrario. E, por último, aquí nesta segunda fase, pois temos planteados 2 estudios de detalle, non? Un é para a elaboración de plans de saneamento autónomo, porque temos moitos concellos con moita dispersión creemos que é necesario, non? O resultado final pois sería elaborar unha guía para que cada concello poda ter un plan de saneamento autónomo. Trátase un pouco de controlar os sistemas que se están a implantar. O mellor os pedimos axuda a través dun formulario web ou algo para que nos digades exactamente pois que é o que tendes no voso ámbito, se tendes só pozos negros ou tendes fosas e logo veremos, faremos uns proxectos piloto para ver que alternativas son máis vantaxosas e que as podades incorporar nos vosos concellos. E logo tamén, como falou Judith, pretendemos facer unha estrategia de acercamento da planificación municipal á planificación urbanística. Este é un tema moi importante, sobre todo nas grandes cidades, e creemos que tampouco é un tema moi difícil, porque realmente a maior parte dos técnicos municipais son arquitectos, entón creo que o entenderán bastante ben. Sobre todo, pois, ver puntos de confluencia, non? Pois técnicas de drenaxe urbana sostíbel, implantalas, que condicións se poden impoñer os novos desenvolvementos urbanísticos, que actuacións se poden facer nas zonas que xa están urbanizadas, e ver un pouco tamén se é viable o crecemento das aglomeracións, non? Co saneamento.
Vale, e por último, este é un resumo así dun programa de traballo a grandes rasgos para que saibades que en outono de 2025 en primavera do 2026 contamos con vos. A primeira convocatoria sería para que nos axudedes a establecer o programa de medidas unha vez teñamos definidos os obxectivos. A segunda sería para amosaros o programa de medidas xusto antes do período de consulta pública do plan. Logo, dentro de 15 días, sí que temos prevista unha xornada online que é basicamente do rexistro de aglomeracións, así podedes miralas e preguntar dúbidas que teñades tamén das fichas. Non sei se me queda algo. Eu creo que non. Non hai máis. Moitas gracias. Agora, bueno, foisonos un pelín, pero, bueno, non sei se fomos moi optimistas co tempo ou teñamos moitas cosas que dicir e non podíamos comprimilas máis. Sen máis, insisto no que xa se dixo en alguna das intervencións, en 2 semanas máis ou menos convocaremos unha reunión online para técnicos na que, bueno, contamos con Bosco, que a idea sería que tiñades un pouco de tempo para ver as fichas das aglomeracións, que, insisto, xa están na página web hoxe, e poder resolver esas dúbidas. De todos os xeitos, se hai algunha pregunta, pois agora é o momento, antes do peche. Sí, hola. Bo día, son Daniel Costa, son o Teniente de Alcaldesa do Concello de Moaña, e entendo que de do que falamos en outubro do 24, cando fixechedes o inventario de aglomeracións urbanas, entendo que o que se presenta hoxe é o que xa estaba previo, ou hai un cambio sustantivo naquelas aglomeracións urbanas que se plantexou nese documento. Falábamos de 16 concellos de menos de 50.000 habitantes e de 6 concellos de máis de 50.000, se non me equivoco. Sí, efectivamente, 6 concellos de máis de 50.000 e 16 de entre 50 de maiores de entre 10.000 e de 50.000. A cuestión é eses aglomeracións que xa entendíamos que dixerades nos que estaban publicadas, polo tanto, xa éramos aglomeracións urbanas, somos as mesmas ou hai máis e cambiou ese número de aglomeracións? Aquí estamos todos os concellos de Galicia ou estamos só aqueles concellos que temos que estamos definidos como aglomeración, polo tanto temos que facer ese PIS, de acordo? Entendo que entendeuse, sí? E si de algún xeito para elaboracións nos fixemos algunha consulta oficial, se está pendente de saber se vai haber algún tipo de axudas para desenvolvemento deses PIS, porque se non somos todos os concellos de Galicia, entendemos que de algún xeito estamos non discriminados, pero si necesitamos unha financiación especial para poder asumir este tipo de cuestións. Por lo tanto, digo porque falouse da definición técnica de aglomeración urbana e eu, polo que vi nos planos, había concellos que reúnen case todas as consideracións que reúnen todas as consideracións que estaban postas na definición, pero non reúne algunha. Entón, entendo que eses concellos tamén serán agora mesmo novas aglomeracións urbanas, e cando se fala de posibles modificacións de aglomeración urbana, entendo que son das xa que a partir deste venres están definidas como tal, ou eses concellos que agora mesmo non serán aglomeración urbana terán que ser aglomeración urbana, o sea, ampliaránse o número de aglomeracións urbanas, non só modificaránse eses concellos, sino que si outros concellos serán novamente aglomeracións urbanas. Bueno,
Vou tentar contestar eu as primeiras preguntas sobre o tema de se me deixo algunha, pois podemos falar despois tamén no café, non hai ningún problema. Pero bueno, inicialmente, as aglomeracións urbanas, como comentou Marta, parten da primeira fase do plan do plan xeral de saneamento. Eran 400, bueno, casi 500, van estar, xa digo, publicadas, co cual todos podes revisalas e velas. Hoxe estaban, convocouse os 313 concellos de Galicia. Non todos tedes aglomeracións urbanas. Algúns tedes máis de unha. Algúnas as compartides, cada un tedes a vosa idiosincrasia propia. Pero todos foron convocados e, de feito, quero recordar que eran 6, non me equivoco, non tiñan ninguna aglomeración, ou, non sei, máis ou menos, mandouselles unha carta distinta un pouquiño, referenciando precisamente isto, porque simplemente non tiñan aglomeracións que non chegan aos 250 habitantes equivalentes. Evidentemente, agora tedes a posibilidade de revisalas, analizalas e valorar se queredes alegar algo ou aclarar algo. Hai dous camiños, como dicía Marta, a través do correo electrónico ou oficialmente a través do rexistro. Insisto en que en 2 semanas convocaremos unha reunión xa un pouco máis técnica, digamos, na que se podan plantexar dúbidas concretas de cada un de vos. Polo que se refire á xestión dos PICs, se haberá axudas ou non para os concellos, pois non sei, non estará no orde do día, así que non sei. Sí, bueno, deso xa, Daniel, xa comentáramos no seu momento e estamos a facer as xestións pertinentes para saber si pode haber algunha chega de fondo europeo, que basicamente o que pode chegar a vir. Agora mesmo o que temos todos é a obriga e ver como podemos camiñar da man para cumplila e despois vemos o tema do financiamento, claro. Que en principio recae sempre, como sabemos, aos competentes, pero estamos aínda nese traballo. Non sei se podo aportar algo. Sí que vai haber máis aglomeracións, porque temos unha serie de núcleos de máis de 250 habitantes equivalentes que na actualidade non forman aglomeración. Pero, bueno, en principio, esas aglomeracións as vamos definir nos traballos do plan. Logo tamén hai unha serie de aglomeracións. Ata o momento, unha aglomeración está asociada a unha edar, pero no futuro pode, de feito a directiva así o recolle, pois que unha aglomeración poida ter máis dunha edar, porque hai algúns núcleos pois que teñen para cada cuenca vertiente unha edar. E agora mesmo o mellor só forma a aglomeración unha parte do núcleo, pero creo que nas medidas do plan vai estar que sexa, o sea, que o núcleo en sí forme unha súa aglomeración con varias edades. Sí, simplemente un edar con autorización de vertido. Entón, o mapa é un mapa, entendo que non sei se ideal, pero que non ten que ver coa realidade do vertido que se produce na ría. Entón, refírome que estaremos algúns concellos soportando unha serie de cuestións que non van a mellorar na mellora da salubridade da ría, sino que mellorará aquelas nas que teñamos autorización de vertido feito. Refírome pola matización que me parece importante, que é o que me faltaba na definición de núcleo de diso. Bueno, digo para saberlo todos. Agora mesmo, bueno, eu creo que comentamos algunha que outra vez, Daniel, o tema, non? Digamos que temos unha situación formal de partida na que tomamos como referencia esas autorizacións de vertido que xa temos nas depuradoras. Pero este camiño que vedes que é moi longo e comezamos de maneira formal, o que queremos é que sexa un instrumento para traballar de maneira real. Entón, imos a compasar o antes posible cal é a realidade e as depuradoras que non teñan autorización de vertido terán que ter autorización de vertido. O sea, nós unha vez que traballemos a estas diferentes escalas con vos
e teñamos decisións xa claras, con toda a información disponible, temos que camiñar conxunto e todo o mundo ten que cumplir o mesmo. Vamos, o sea, non buscamos formalidade, pero evidentemente a formalidade sí que nos leva a ter que cumplir con requisitos entre as administracións, non? Alguna outra intervención? Bueno, pois se non hai máis intervencións, cedo a palabra ao director para o peche do acto. Moitas gracias. Mire, unha cousa que me estaba recordando Gonzalo, Daniel, por matizar que as obligacións da directiva son independientes de ter ou non autorización de vertido, non? Outra cousa é o caso concreto dos PICs e da elaboración dese documento. Por eso, cando nos reuníamos a última vez, falábamos de esa obligación formal que está aí, pero bueno, que imos intentar acompasar con esa realidade, non? Non sei se non hai entonces ningunha cuestión concreta máis. Bueno, nada, agradecervos de novo. Vedes que un camiño longo, non? Que ten como horizonte a nova directiva. Pero tamén é un camiño que ten os pasos xa, eu creo que moi marcados. Non me quero perder, bueno, nin que nos perdamos ningún de nós, na formalidade, as metodoloxías de traballo teñen que ter eso, formalidades detrás, pero isto se trata de facer un estudio amplio, de coñecer cal é a nosa realidade, precisamente, coñecer a diferentes escalas. Nos precisamos da vosa información e nos complementamos esa información para despois poder tomar decisións conxuntas, non? Se trata de ter esa información e planificar con transparencia e colaboración. Despois o que nos vai quedar é ver con todas esas necesidades, con esas sogas o pescozo que nos imos poñer máis, nos os primeiros, mobilizar recursos xa de acordo a esas necesidades, a ver, sin facernos trampas, porque ao final a diferencia entre depuradoras e aglomeracións pasa porque os requisitos ten que ir, se hai unha aglomeración única podemos poñer as depuradoras que queiramos, pero non podemos fraccionar, temos que cumplir con eso, pero avanzar precisamente en conseguir eses obxectivos, que aínda nos queda por avanzar, por remar, para chegar a ese 100% de masas de auga en bo estado, e aínda que a referencia estatal sexa inferior, nos temos que tomar como referencia ao noso propio compromiso, non? E para iso vos pido que sigamos traballando con colaboración, con responsabilidade e coa visión amplia de saber que é o que temos entre mans, de saber de verdade onde están os problemas son de todos e entre todos temos que resolvelo. Entonces, as depuradoras son ese punto singulares, pero as redes son importantísimas e por moito que o obxectivo sea moi ambicioso, porque temos números e números para aburrirnos e para ver como somos o que ten o resto do Estado multiplicado, eu creo que si somos xa conscientes, e os que estamos aquí seguro que o somos, e o resto ten que ir acompasado con nós, da importancia de un servicio básico como é o saneamento, aínda que a xente a veces non o perciba, pois é como de Antonte, non? Non percibimos o que temos, pero cando nos falta nos damos conta das carencias, e o traballo dos que estamos aquí é poñer en valor todo isto. E despois xa veremos como nos peleamos con Europa para traer recursos ou como nos peleamos entre nós mesmos como usuarios para ser conscientes de que os servicios os temos que acabar pagando, non? Pero facelo con responsabilidade e eso, que colaboremos todos en ter esa información. Vos animo de novo a que, aínda que sexa camiño longo, volvo a decir, os pasos están marcados e que participemos de xeito responsable todos xuntos e moitas gracias de novo.